Ola amigos, amigas, benvidos a esta noite tan especial. Para min é unha das noites máis guais do ano. Para min é que máis me gusta. A noite de Reis. Danche un premio. Non, me faltan 11 días para que me den o premio. Vale, pero lembra... Se está botando en cara. Antes de nada, antes que non estou botando nada en cara, sodes uns pesados que non dixen nada do premio, pero faltan 11 días. Vou ir recollelo e vou facer, agora xa o digo, no 2024, Dani Lorenzo, como primeiro programa do 2024 que non de reemisión, porque estivemos hoxe pola tarde, estivemos o día de xaneiro, pero digo que o programa de estrea hoxe, desta noite de Reis, que cambiamos, como podedes ver, os do Gran Reserva habitualmente, esta vez escoitando este programa que hoxe non hai Gran Reserva. Isto é Estrea Mundial. Estamos, é o episodio número 18 desta sétima temporada. Entón, hoxe é estrea, mañá mudamos, como ímos xogar co xoguetes, pois facemos con Gran Reserva, porque senón, claro, precisamos tempo para xogar co que nos trayan os Reis mañá, que algo traerán. E ademais hoxe temos sorte porque quedaron aquí con nos na lotería as grandísimas Marita Martínez e Lucía Veiga, as Izquierdo Sisters. Ven. Qué maravilla toda esta semana en Vigo. Qué bonito. Qué bonito. Biche de esas luces. Miramos con calma todo. Bueno. Toda e cada unha das luces de unos tempos. Bombilliña por bombilliña. LED por LED, vendo todo, pim, 11 millóns de LEDs contaron. E a Marita cunha libreta. No, sabes, con estes das azafatas de contar a... Claro. Sí, hai 11 millóns. Efectivamente. Que ben, porque eu contei nas pondo paliños e logo o quinto cruzaba o así. Claro, bueno. Pero con abaco, mellor, claro. Bueno, Dani sempre foi máis clásico, sí. Mesmo para os seus gustos do cine, o cine Para dos todo, 90, para sí. todo. Dani Lorenzo, Pablo Sanjea non está con nós hoxe tampouco. Bueno, Pepe Capelán é o noso colaborador este ano ninja, pode aparecer ou non. Pero non está con nós Fran Rodríguez, que está grabando Xente Maravillosa e non pode estar con nós. É unha mágoa porque tiñamos un museo mutante pensado para este día dende hai un ano, que lle trouxeron, ou seja, que conseguiu hai prácticamente un ano, e dixemos, para cando esteades nun especial e tal, cando esteamos nun especial, traes o boneco. Que é un boneco que recuperaremos en algún momento de Macaulay Culkin en Solo en Casa, na primeira peli, que é unha pasada, xa volo amosará, pero hoxe non pode estar con nos Fran, mandamos unha aperta grande. Pero sí que está o resto do equipo, Alejandro Martínez Pini, nos controles técnicos. Que tal, Pini? Como andas? Bueno, pois moi ben. Estamos nerviosos. Claro, que me trae carbón outra vez. Oxe, unha noite que... Dios, é que estou... Eu lembro... Mira, contaba hai pouco el cuarto dos ratones, nun especial que fixemos de Nadal, que esta noite... Operación, moi pedín operación. Pediches operación? Oxe, mira, eras tamén grande operación. Imos falar nos todólogos do final do programa deses agasallos de Reis que ás veces chegan e outras veces non. Temos unha estrea neste programa. Temos un debut. Sí, ela estivo un pouco a favor ao principio, logo non, logo agora xa era moi tarde para botarse para atrás. Temos, creo que é xeración alfa. Teño que ver como vai a xeración xa, pero creo que xa está ata despois da Z. É xeración alfa. E o nome pode parecer familiar. Nepotismo, ou mellor? Pode ser. Sí, directamente. Sí, Carla Tresandí chama así. Caramba, que casualidade. Claro. Parece que foi Dios. Pois sí. Que coincide que filla miña vai facer un terelu, oxe. Que ela non sabe o que é facer un terelu, non é nada malo. Bueno, ou sí. Non me vou meter en leas. E tamén temos música en directo. E como nos gustaron tanto nese especial de fin de ano que fixemos, recuncan con nos na noite de Reis. E que mellor xeito que empezar con música en directo esta noite. Polo tanto, pedimos un fortísimo aplauso para os Sumus Lac. Volveu pasar, estes piares ainda non sei canto aguantarán. Este lugar ten moito que arranxar, calqueira día vai nos esmagar.
estas das paredes, ser de las casas fueras, penetrándote en todas las aguas que faltan no chan. De onde vai a baranda? Isto non é legal. Envolvemos un cheiro de abandono total. E se falamos das fendas dos bidés, un atentado contra o checo cotiá. Isto xa empeza a faltar. Non podo máis, isto ten que acabar. Señoras de Grelos, vinde a escoitar. Na entreplanta como non seira moito a barallar. Xa non sei se o señor que non limpan o pescao. En no ático se ve que queren ser de interés. Con brincos severos, gruñidos cencerros, un circo da cabeza aos pés. Xa nas está plana a ouvirse prantas das tres que nos miran fatal. Presumen de meigas, mas son unhas bruxas que veñen do inferno infernal. Conxuran, blasfeman, susurran a noite, falan coas sombras, promesas queimadas, torturan os sapos, pisan a mirada pra saber que estás a pensar. E aquí non queda cousa, fartas estamos xa. Nostalgia bohemia, a crise eterna, nunca poden pagar. A vida de artista que está moi mal vista. Así todo o día, poñademos a traballar. Doime o corazón, doime o corazón. Mentras vives na pensión, esas cheas de amor. Como é posible este trato terrible? Vostedes ben saben que somos fiables. Díganos que falta e poremos solución. Señoras de Grelos, agora non. Non hai pra pagar, non hai cartos, non hai pra xantar, e comida, non hai pra restaurar, non hai. Envolvenos un cheiro de abandono total. Maites, que mo diría? Sen comida e sen fogar. Somos LAC. Por certo que me dixeron que esta é unha peza que pertence a un dos musicais que están preparando que se chama, non me lembro. Mortadela, pois é unha das pezas. Despois, ao final do programa, temos outro pase, outra versión, outra canción do Somos LAC. Un aplauso para eles. Grazas por estar con nós esta noite tan especial. Onde temos rapaces, onde temos rapazas. Bueno, é unha noite moi especial esta noite de Reis. Non sei, antes de que empecemos a falar, que empecemos co programa, non sei se vos traen a vos lembranzas especiais isto da noite de Reis ou non erades moito desta noite, non sei. Na miña casa, Reis, toda a vida. Sempre foi Reis, non? Na miña tamén, claro. Bueno, a ver, somos dunha época nos no que o de Papá Noel pedíamos menos. Sí. Non, polo que sexa. Quero dicir, por tradición ou que aínda non estaba. Eu, dende logo, de pequeno, comezaba a ver casas e tal. Eu lembro que había... Comezaba a ver casas. Comezaba a ver... Sí, claro, non somos da época dos castros. Claro. Sí. Castrexos. Cando saín de Altamira, comezaba a ver casas. Non, Carlos Tresandí, cazador recolector. Sí que había casas que se lle pedían moito a Papá Noel, pero eran menos aínda. Logo foise estendendo e todo iso. Non sei se tedes algunha lembranza especial. Gustavos, tites rapaces pequenos. Eu teño rapaces pequenos. Como viven os teus fillos? E agora que estamos, o mellor hai alguén que aínda está escoitando a radio dicindo, é que non teño nervios, non son quen de dormir, a ver se non me van traer nada. Como se vive na tua casa a noite de Reis? Pois con moita ilusión, porque ademais é unha noite na que imos dormir a casa dos meus pais, dos avós, e veñen tamén... Para forrar unha viaxe aos Reis. Claro. Veñen os fillos da miña irmá tamén. Pero moito forrados. Durmen todos xuntos, é unha noite moi especial. Na miña casa é unha noite moi especial e mantemos a maxia dos Reis Magos. Eu diría que por enriba de Papá Noel. Por enriba, pareceme ben. Sanjeo, por exemplo, ten unha cousa que sempre di que na súa casa o que sí que se levaba era o da cea de Reis.
da Noite de Reis, que, por exemplo, eu nunca celebrei tanto, pero sí que hai moitas casas que aínda seguen. Aínda seguides celebrando a Noite de Reis? Seguimos celebrando a Noite de Reis. Bueno, hoxe ti non podes ir, polo que sexa. Bueno, chego un pouco tarde. Sí, sí, Chego un sí. pouco tarde. Bueno, en fin. Non me botan de menos casi nunca, tamén Xa. digo. Como é a tradición que facedes na vosa casa? Pois a noite de Reis sempre foi unha noite máis de celebración nas Navidades no Nadal da miña casa. Sempre se celebrou como unha cea como fin de ano. O sea, É máis íntima, é máis de casa. Vale, sodes máis, pero hai quero dicir, cea especial. Claro, preparades comida a propósito ou sí, seguides sí, comendo sí. de retais? Porque, No, por exemplo, na miña casa seguimos hasta Se prepara febrero. comida a propósito. Despois se come de retais o día seguinte cando vamos a polos regalos. Abrides uns tranchetes. Sí, Claro. Espetec, Todo iso. cousas ben. Bueno, hoxe temos un especial Mortadela de Mickey. Claro, de Mortadela Disney Disney non sabemos tomar nada de Disney. Mortadela polo que de sexa. Mickey, en que momento? Era Alguén dixo chope, eu o creo, chope de era Mickey, chope de peor Mickey. aínda mo pos. Nos tuvemos unha temporada de celebralas. Eu celebro a Noite de Reises tamén con CEA. Tuvemos unha temporada de celebralas con Lentellada. lentelladas. Lentellada de Reis. E ademais teña un momento como moi tierno porque éramos todos xente deste mundillo nuestro. Que guai. Que traballábamos, pois, caíache unha cabalgata, un bolo en algún lado, unha animación, e moitos non eran da Coruña, non che daba tempo de ir a casa por esa noite, entón era como unha cea de desplazados. Cantas noites cadrouvos currar moitas noites de Reis a vos? Xuntas Non sei se nos tocou. en cabalgatas distintas, Sí. pero xuntas no mesmo Distintas- evento No. pode ser a primeira vez. Sí? Creo que sí. Sí. En Reis esas dúas xuntas que estuéramos físicamente xuntas Quitando as todo o lentelladas. tempo, Sí, xa, Chegábamos as lentelladas, cada unha. Eu facía máis as lentellas o día anterior Para xa que quedaran porque feitas. non me daba vida. Claro, O sea, claro, o día claro. 5, vamos, traballabas a tope, pero A cousa máis rara que fixestes traballando en Reis. eu estive na cabalgata da Coruña en pleno ano 2020, 2020. Sí, as últimas foron anteriores casi teño que pelearme con xente nas ringleiras que querían visitar os Reis Magos. Que Eu me fui unha dis? dos buses, na que se fixo en buses descubertos. Sí. A do 21. Foi a do 21, que xa non sei que ano foi. Sobrevivín Sí. os árbores dos rosais, chegamos os Reis Magos máis eu chegamos finos, porque os resto eran nenos, Claro, entón sí. non nos decapitaban, eu casi, pero a min recuperábamos o jorro, os paxes do fondo, levábamos o jorro de lana. E porque alguén pensou que en bus en Sí. Xaneiro, verdade, en De Coruña, dos lisos. Ben, non. Sí. non? Era Ben. En bus, digamos, en bus Descuberto, aberto claro. dos de celebrar a Champions. Sí, mal. mal. O Houve un mellor- momento maravilloso que sempre que paso por ali, porque ahora xa derrubaron, pero yo recordo moi irmán, non sei se os que se estades algunha vez pola Coruña, pasades pola Coruña, ali a salida da Coruña, antes de chegar á refinería, Sí. había unhas casas que agora non hai, porque as derruíron, que eran, un centro, o punto neurálxico de reparto de sustancias tóxicas. Polo que sexa, sí, un polo que supermer- sexa, non? un hiper. O sea, ti Un pasabas por ali, había xente a distintas horas do punto que iba pola cuneta da carretera, en momentos que dices tú, ti non ves de comprar no Feirón. No, ti ves polo que sexa, de comprar sí. outra cousa. Bueno, Sí. esas casas eran as fachadas, non? Entón tuvemos un momento nese bus claro, doble piso, como bus británico, en que vamos cos nenos, zona da refinería, non hai ninguén a que saludar, descansado un pouquiño, van todos así, agarrados, e de repente, xusto vai aminorando o bus, e quedamos ao lado desas casas, e miran todos os nenos, e hai un coche dentro, un señor facendo uso da mercancía que estaba comprando, outro pasando e os 4 miran cara ao bus. E nos desde o bus. Ese momento en que el di, esta merda é boa. Aparte que eu me imagino sempre que yo conto a mi irmá me escaralla un sorbo, digo, imagino este tío, osos E da vos os nenos do Nacional, bus, vedes, isto é mirra. oro, mirra, sabes? Eu me imagino Baltasar, mirate. me imagino esta peña pensando, diosos da Nacional, chegaron os límites xa, va a ver por Hostia, dentro. la secreta, ¿no? Sí, no, pero secreta todos,
quedamos ali conxelados. E despois, claro, pouco xa as cerraron, as derruíron, pero toda a vida pasamos por ali, aí detrás, aí un poblado, aí tal, vimos todo, vimos Laponia entera. Pero Mira, impresionante. Eu tive a oportunidade de traballar 2 veces dentro dunha cabalgata, pero montado nunha... Sí, pensaba eu que era normal, que claro, iban ver os camelos. Ese que foi tal cual. Ese chiste fixémolo, ves? Eu non quero contar dicir, los Reyes Magos tienen aí los camellos, tal cual, pero sí. Ai, pois, eu traballei 2 veces nunha cabalgata, dentro dunha cabalgata. A verdade é que foi unha sensación moi chula, porque eu son moi de reis e a mí gústame moitísimo. E ademais era o meu fillo moi pequeno. Eu creo que acababa de nacer a miña filla, ou se que deu ser aí, ou non, aínda nin nacera. Foi no ano 2006 ou así. Foi unha vez que aquí en Vigo optaran por unha cousa tipo la Fura dels Baus. Entón había como uns camelos que ian nunha Fenwich. De feito, Pini, que está aquí, Alejandro Martínez Pini, conducía aquela Fenwich. Eu era o camelo. Eras camelo. Había camela, pero eu era camelo. Camelo. Sí. Sueño contigo. Que Que me has dado, Bueno, efectivamente. entón, un ia conducindo o que ven sendo a Fenwich, o carromato. Entón, eran uns rollos moi destes do El Planeta Imaginario, da Fura dels Baus, unha cousa moi bonito, si, que un tiñan unhas cabezas, e eu movía a cabeza, e outro movía o que ven sendo os pés. Obviamente, os pés facían o efecto de que camiñaban. Era un dándolle uns pedaletas como se fose o espetero, pois igual nas pedaletas, e eu movía a cara do camelo, os ollos e tal, que unha cousa moi sinxela, pero que sí que tiña unha activación. E fixémola un par de anos. O primeiro fuches ti, o segundo estaba enfermo, non estabas pude enfermo, non puideches vir, e chovía a cántaros. Non, chovía a cántaros, pero sabes como era chover a cántaros? Buah, imposible. Pois foron ás 6 da tarde era o rollo, e ás 6 menos... Que me aspen, vive Dios, que se estou mentindo. A 6 menos 1 minuto pecharon a villa, flum, deixou de chover de repente, empezou a sair a cabalgata aquela, que non sei, pode poñer de 2 kilómetros así de percorrido, e cando estaba chegando, isto é real como a vida mesma, a cola, a cabalgata de, non sei se deben ir os bombeiros, ao final, ou todo isto, o coche escoba e todo, cando estaba chegando ao último punto, alguén abriu a villa outra vez, frras, empezou a ser, pois non choveu xusto no treito, ou seja, no tempo que durou o que era o Que traxecto máxico. da cabalgata. Dende aquela, e foi moi bonito, Sí, porque eran os reis, pois son magos. E como dicían, como entraban os camelos porque son magos. Entón era eso a excusa para arranxar todo. O con bus de 2 plantas, aí ves os camelos no seu hábitat Bueno, natural. claro. En fin, bueno, imos... Era un safari máis que unha cabalgata. Sí, Foi apoteósico. Aparte tiñamos 3 unidades, porque había 3 bloques de 3 reis magos, non? Para repartirse por toda a Coruña. Entón, había só o que era o vestiario oficial dos Reis Magos oficiais. Pero ese ano, houbo que alquilar 2 vestuarios máis. E houbo piques entre os reis, Houbo piques e logo houbo picos tamén. Picos despois de Europa. Picos de Europa, sí. Pero sí. Lo que sexa. No, foi monotemático, esa, madre mía. En fin. Mira, Monotemático. É un non parar. Mamá, estou enganchadísima esta historia. Imos facer a primeira efeméride. Tampouco fixemos nunca fixemos aí unha semana a do 31 de decembro, pero nunca nos cadrou facer unha de 5 de xaneiro. Entón, imos ver hoxe sen ser efeméride, aínda que xa sabemos algunhas das cousas que se supoñen que pasaron hoxe, imos ver que pasou un 5 de xaneiro. Hai que dicir que o 5 de xaneiro é o 5º día do ano no calendario gregoriano. Era fácil. O 5º nos bisestos tamén. Imos ver que aconteceu. Por exemplo, é que está super ben pensado, Pini. Mira, un 5 de xaneiro de 1477, na batalla de Nancy, Claro. Na de Nancy. morre Carlos o Temerario e o ducado e condado de Artois, Carlos Borgoña. o Temerario, que tamén ia provocando.
o Ducado e Condado de Artois, Borgoña, Flandes e Picardía pasan a Francia. Era A temerario. ver, se isto non é unha efeméride para analizar un 5 de xaneiro, eu non sei o que temos unha efeméride, Artois. unha data e o mellor analista de efemérides da historia da radiodifusión mundial, Alejandro Martínez Pini. Amigo dos seus amigos. Alejandro Martínez Pini, recogido tu rebaño. Que nuevas mira, que ainda podo dicilo isto, que nuevas me traes? Xa sabes. Vas dicir igual o resto do ano. Claro, eso tamén é certo, pero bueno. Lembro que o 5 de xaneiro de 1477 na batalla de Nancy morre Carlos o Temerario e o Ducado e Condado de Artois, Borgoña, Flandes e Picardía pasan a Francia. Picardía era máis de Barbies. ¡Sentido de pena, amigos! Ala, xa está. Ben, ya ves, así se despacha todo, viña. Bueno, imos comezar o programa que cando pasan 20 minutos do... Oxe, como estamos en Reis, non imos poñer sintonía. Pero creo que temos algo pendente de coas Izquierdo Sisters que non fixemos. Bueno, agora lles dou despois o que lle toca. Imos facer o de hoxe. Temos unha sección nova que é o Rapsoda con gas. Non é nada de improvisar, non vos preocupedes. Logo vos explico. No, de improvisar non nos preocupa, tranquilo, a estas alturas xa. Pero sí que imos ver que nos trae nunha sección case express do mundo Paquitov Dani Lorenzo, porque hoxe Dani sempre trae cousas. E hoxe dixemos, hai algo de, a ver que atopas de Reis ou algo así, bueno, ti mesmo. Entón, imos escoitar unha nova sección da sección favorita de Dani Lorenzo, o pronto premiado por algo. Xa veremos. Mundo Paquitov, amigos. Ben, pois. Xa ia saltar ata que como decías, sin sintonía, pois... Non, sí, sintonía, que poñan sempre, dime. Ok, pois, hoxe traio historias de reis. Que bonito. E como sempre eu fago o peor de non sei que, pois traio probablemente os peores 3 reis da historia da humanidade. Que bonito. Wow. Reis ou figuras equiparables a reis. Ajá. Entón eu traio 3 exemplos e logo vos decidesme quen vos gusta máis. Podemos votar co equipo, co público e co coro a ver cal vos gusta menos. En este caso, porque votamos o peor. Dalle. Ben, Cayo Julio ao César Augusto Germánico. Calígula. Calígula, ben. Calígula, non o de Tinto Brás, o Calígula outro. Sí. Reinou entre o ano 12 e 41. E ademais de todos os seus, pois, en fin, festas, depravacións sexuais e todas estas cousas, gustoume moito esta historia porque declarou unha guerra no mar. Vaya. Calígula declarou unha guerra no mar na que ordeou aos seus soldados que usasen as súas espadas para loitar contra as ondas. Sí. Entón, el meteu os soldados, o seu exército no mar con espadas para derrotar as ondas do mar. O sea, a ver, vamos a ver. Vamos a ver se nos entendemos ben. Calígula contra o mar. Non, Calígula, se ainda fora Calígula, pero os No, que mandou servían outros, a Calígula contra o mar. Os que Entón, coas corazas e con todo, ala, ao mar, a loitar contra Neptuno. Poseidón, non hai huevos. Te reviento. Claro, exacto. Mándame la sirenita. E como tesouro pedía cofres cheos de cunchas mariñas como botín da súa victoria sobre o deus Neptuno Mar. Aí naceron as mariscadoras. Claro. Tiña sus cousiñas, porque así é moi jamao pon as cousas. Gústame moito isto. No, pero logo pa outra non. No, bueno, o tema este que fixeron, creo que fixo un burdel para cobrarlle os membros do Senado e como non lle daban suficiente diñeiro, prostituíolles a todas as familias. Eso é de empresario. Cuidado, eso é eso. cousa como que non? Que non tendes cartos. Pasa de todos pa ir. 2 por 1, como la fiesta de Disney, del especial de Disney. Falando de marisqueo, hai unha praia aquí cerca de Vigo que gústame moito o cartel. Teño un día que sacarlle unha foto que pon praia adicada ao marisqueo. E debaixo pon prohibido marisquear.
Paréceme perfecto. Ben, pois a Calígula foi asesinado pola Garda Pretoriana, o que sexa o corpo militar que servía de escolta e protección del mismo. Decidiu, polo que sexa, que había que quitarlo de en medio. Sí. Ben, Papa Juan XII. Juan 12. Papa Juan XII, 954-964. 10 aniños, ven. Bueno. Ven. Hubo que, 10 años hubo que de duró papa, menos. entendemos, De papa, digo, de a papa. mellor chaval. Tampouco non te cuela. creas, porque foi elixido papa aos 18 anos. Bueno, Bueno, bien. era joven, Un pouco era joven. pronto, non para ser A papa. partir de aí xa escolleron máis experimentados. Eh, Dixeron, este seguro que dura 10 anos. Como parte dun acordo político coa nobreza romana, e herdou un conflito polo control de Italia entre o papado e o rei italiano, bueno, o que sexa. Unha movida. Contou co apoio do emperador alemán Otón I, que Otón de Ancla. Otón de Ancla. On primeiro. xurou defender o seu título de papa, pero o primeiro que fixo Xoán XII que estaba demasiado ocupado con unha vida de festas sexuais e de borrachos no Palacio de Letrán, o primeiro que fixo é primeiro aceptar o xuramento de lealtade eterna de Otto e despois traicionou uno ao día seguinte uníndose ao seu enemigo Berenguer. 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 Buah, ese facía os micrófonos. Berenguer. Flipas. Un central buenísimo en el Bayer. Un gran actor, Tom Berenguer. Era buenísimo, era fantástico Tom Berenguer. Total, Mi que madriña. sustituín un novo papa, León VIII, pero Tiña un reloxo. Un pero Berenguer. A Berenguer. Pero Xoán reapareceu e fixo que os partidarios do novo papa fosen castigados cortándolles as mans e azotando os obispos. Para que non puderan votar na seguinte. Exacto. Fumata blanca, min. Total, que recuperou o papado, pero a morte viulle pronto, 10 anos despois. Vaya, vai de descendentes este. Na cama da muller do outro home. Bueno, Ou seja, na aquí terceira será- planta do hotel. Sí. Tal cual, Tal traballaba en Disney. Traballaba en Disney, era Otto, dixo Otto. Otto máis. E logo gústame moito a reina Ranavalona I de Madagascar. Vamos a ver, con ese nome xa ela viña a facer mal. É a Xa foi raíña, saber é como a chamaban e dixo, A vos raíña vais... perfecta para crucigramas. Ai, Claro. Ranavalona I de Madagascar. Rana Balona. Qué infancia. Rana balona. Ranita, claro. ben. Normal, ¿cómo va a O ser? balona. ¿Cómo va a ser el poco que Como te- chamarían en casa? Rana o Ou balona? balona? No, creo que se achejou e dixo Alteza todo Dios e fuera, por lo de Rana Balona. Lewis Carroll inspirouse nela para a raíña de corazóns de Alicia. De Normal. Bueno, o sea, unha tipa normal, por lo que se ve, non? Sí, sí. Organizou unha caza de búfalos para ele e os seus nobres, as súas familias e seguidores, e insistiu en que se construíse unha estrada completa estrada para ese día desa cacería de búfalos. Preto de 10.000 persoas morreron realizando a calzada de búfalos, non sei como foi, pero de persoas foi ben a cacería. No, me Pero encanta. Jesús bendito como fixeron a calzada. Va a morrer 10.000, San Silver. Faiti unha calzada de Madagascar. Claro, claro. Pero Que que Madagascar tiene desbrozaron esa con- película, está o león que baila e tal, pero a realidade non é isa. Pero que E desbrozaron de daquela naceu o perezoso de Madagascar. Non me extraña. Foi o que quedou vivo de toda a regua. Igual en vez de usar persoas, usasen asfalto sería mellor. Sí, Digo eu, non? probablemente. Moita, igual, non sei, eso, Probablemente. Houbo varias conspiracións contra ela e polo menos un intento de golpe de estado e ela empezou a volverse paranoica. O sea, Entre os que ou quedaron sexa, vivos. Ao principio non. Cando calzada non, ela estaba ben. Despois xa... Despois xa empezou o malo. Solamente vía búfalos. Rana Búfalos, balona. ¿dónde hay búfalos? E obrigaba a xente a someterse á proba da tanxena, que é unha árbore de Madagascar. Tiñan que comer 3 anacos de pel de galiña que come tu seu. Que rica está. Cando está así crocante do horno. Ah, pelixiño. 3 anacos de pel de galiña antes de tragar unha noz velenosa. Vale? O que provocaba os vómitos se non morías pola noz velenosa. Ou seja, quero dicir, ti tomabas a pel de galiña e iso era a parte boa. Ah, Logo dabanche unha noz venenosa e se non morrías, vomitabas. E se no vómito non se atopaban os 3 anacos
de pel de galiña Matábante. mataban. Esa non tiña salida. E a xente escollía carretera, naturalmente. Carretera. Obras públicas. Carretera. Obras públicas. Ben, pois probablemente os 3 peores reis da historia Mira, da humanidade. esta muller a mí impactoume, personalmente, impactame moito máis Rana Valona. Pero Rana Valona é levántome para facelo mal. O sea, é como canta xente podo matar hoxe da forma máis bizarra, absurda, porque para eso mataos directamente. Claro. Andas, que culpa ten a jaliña, por exemplo? Ti para darlle 3 cachos de jaliña, tens que matar jaliñas tamén. De verdad Exacto. que, E construete a carreteira para ir a donde as galiñas. 10.000 personas, Dios mío, non naceron pomopus. Non as ten Madagascar na vida, É xuntas. que acabou ca población de Madagascar. Son todos primos de Rana Valona. Imos votar polo rei ou raíña, claro, ou papa neste caso. O primeiro era Calígula. Calígula. Votos para Calígula que levanten as mans. Hai moita xente de Rana Valona. Claro, sodes máis de grego, sodes máis de grego que de romanos, moi ben. Totalmente. Xoan Sí, 12, sí. Xoan 12, algún papao. Aficionado. Nada. Rana Valona. Eu vou a por Rana Valona. Valona. Condicionou totalmente Marita co seu comentario que sería meu que Deus, é normal que non quixo facer un acueducto. Non lle chega xente do país. Imagínate. E despois de matar 10.000 se plantearon unha revuelta. Vos tranquilos, Vos tranquilos, que pode salir mal. O mellor mañá levántase cruzada e... Imagínate que Rana Valona decide facer un muro en México. Diste, No. cuidado, Vamos a hacer un parque. Aquí faltamos o palacio, 20.000 Bueno. personas. Dani Lorenzo, por votación popular, a peor raíña da historia, pero por moitos motivos, non solamente pola estrada, sino polo propio nome, é Rana Valona, que... Rana Valona primeira, porque é curioso que non houbera unha Rana Valona. Non me extraña. Home, bueno, No, e sobre todo que haxa máis, para que lle teñan que chamar que primeira. sea, vamos. non, imagínate tú, que iso como cando eu digo o meu mail Titos Fresplonder 8, pero había 7 anteriores. Non, bueno, é unha historia, pero Rana Valona creo que dende este momento habería que conseguir un retrato de Eu Rana Valona. teño. Tes Podo retrato pasarche de Rana o Valona? retrato de Rana Pero Valona. pintaron, Dios mío. Imagínate a presión. Pois a xente chorou, Dios mío. Eu non lle vou servir ningún té pola mañá, eu dimito. Eso sí que era danta un avi. Imagínate a xente que ten que servir Tampouco preguntaste de se había algunha Rana Valona na sala. No, hai Igual algunha- está sentíndose ofendida. Claro, algunha Rana Valona no... É verdade. No, imaginas, pero, ollo, fixeronlle unha canción de aquela de a nuestra Rana Valona, Valona, a nuestra Rana Valona, Valona. Que No, dicía, eu Rana Valona, te quiero. Non era esa, non. Fixeronlle varias. A raíña Rana Valona. Mata xente nas estradas. te quiero. En fin, un aplauso grande para Dani Grande, Lorenzo. por favor. Non nos fixemos no especial de fin de ano porque non tivemos tempo, pero vou aproveitar que temos aquí as izquierdosistas. Voulles pedir a unha delas, Marita mesmamente porque a teño a Sí. miña dereita, sobre todo porque é unha muller que ten unha voz que está acostumada á locución. Nesta temporada estreamos unha sección que se chama Rapsoda con gas, na que transformamos la lutería nun pub case británico, deses, bueno, moi semellante a isto, un pouco moi de madeira, non? Con eses escenarios que Británico ou de madeira? había Dani Lorenzo, fora da clase, por favor. Es que bueno, en Portugal vale tamén. Foi Seguro boa, que foi de boa. algún é de estilo Irish. Bueno, eses que teñen como tiña o Lucky Luke aquí en Vigo, que era un pub que existía hai moito tempo, que tiña como un escenario deses de madeira, tipo Unha salón, tarima. unha tarima, e que baixaban as luces e quedaba como a cousa un ambiente moi íntimo, onde a xente moitas veces recitaba. Facía rapsoda. Entón, eu o que che vou dar é unha letra, vale, de unha canción que me gustaría que transformases cando che diga nunha poesía declamada con esa intención íntima e a vez que embelese a nosa audiencia. Pero para iso temos que entrar primeiro na nosa sección Rapsoda con gas.
xa estamos preparados con Marita Martínez, que hoxe vai interpretarnos unha letra. É a primeira vez que facemos unha en castelán, habitualmente facémolas en galego todas, pero é que dado, tendo en conta o día no que nos atopamos, creo que declamar esta letra coa intención que se merece é importante e vai ser un antes e un despois. Agora é antes, e cando remate, E despois. E dito isto, xa aclaradas as dúbidas, imos poñer, antes de nada, un pouco de ambiente para acompañar esta declamación de Marita Martínez. Con buenos informes del más allá y 2000 años en este trabajo, si lo que busca ante todo es seriedad, contrátenos, somos los Reyes Majos. ¿Qué hace otra vez aquí este pesao? Con ese gorro parece un payaso. Papá Noel, ¿dónde vas si estás pasao? Gordinflón, que llegas con retraso. Trepando por las ventanas, con alevosía y nocturnidad, sus juguetes los niños tendrán. Pero qué majos que son los Reyes Majos. Qué majos, qué majos, qué majos, qué majos que son. Míralos qué mágicos en sus camellicos. No te olvides dejar los zapatos en el balcón. ¡Bravo! Con buenos informes del más allá y 2000 años en este trabajo. Si lo que buscan de todo es seriedad, contrátenos, somos los Reyes Majos. Yo soy Melchor, te hago de conductor. Ai, Marita Martínez, un aplauso para ela deste Rapsoda con gas. Ai, los Reyes Majos. É que xa día 5 de xaneiro e teño un programa na radio, non podo deixar de poñer esta canción de algún xeito. Fixéchelo maravilloso, isto facía moito. Isto é unha idea que está baseada en Paco Valladares. Hai moitísimos anos na televisión pública, facían un programa que era un programa destes de arquivo e no medio, bueno, tirando xa ao final do programa, aparecía Paco Valladares sempre poñendo este ambiente lírico de Rapsoda a unha canción cunha letra moi chorra, e o resultado este, e nos quixemos facer unha homenaxe a esa idea, e que ben o fixo Marita Martínez, que merece un aplauso aínda Bravo, máis forte. bravo. Bueno, teño que chamar a unha persoa que vai debutar aquí, sí, a miña filla, non pasa nada, que pasa? Pero é que imos, hoxe, que é un día de fillos, que mellor día que o día 5 de xaneiro para que debute, porque imos falar dunha cousa moi especial nos todólogos nestes últimos 20 minutos de programa, que xa imos entrar nisto, o sea que se prepares un Bruslac, que dentro de nada, non, tranquilos, pero quedan vos nada, 17 minutos para a última canción, e agora imos cos todólogos e chamamos agora a debutante. Dalle aí, Pini. E hoxe debuta con nós, vou pedir un forte aplauso porque é a primeira vez, non é a primeira vez que fai radio, porque xa fixo radio no instituto e outras cousas, entón non é a primeira vez, pero a primeira vez que está nas ondas da Radio Galega, e vai nos axudar porque o tema do que imos tratar, pois o mellor tamén nos pode axudar a meter opinións e vai flipar co que imos ver no vídeo podcast. E aquí a xente, un forte aplauso para Carla Tresandí. Bravo!
Imos abrirlle a liña esa que tiñamos pechada. A ver se nos escoitamos. Hola, Carla. Hola. Home, Carla Tresantí, por Ahora favor. sí. Agora sí. Bueno, Carla Tresantí, imos falar nos todólogos. Pini, como foi así todo isto un pouco así anticlimático, ponme outra vez a sintonía dos todólogos. Empezamos como debe ser, vale? Un aplauso forte para os todólogos que comezamos agora. Dale aí, Pini, veña. Aí. Os problemas do directo cando pasan 40 minutos ás 12 da noite. Estamos a 20 minutos de rematar este programa, porque este programa remate cando chega a unha, efectivamente. Imos falar de xoguetes, de agasallos de reis. Claro, empezando pola primeira máis recente incorporación. Ti es de celebrar os Reis Magos, Carla, non? Como vai o conto? Home. E pórtanse ben. A mí non me mires. Merecen un premio. Vou dicir que sí. Vou dicir que sí. Por si non? acaso. Bueno, grazas, Carla Tresantí, xa ata aquí chegou a súa intervención. Non, imos falar de agasallos e sobre todo preguntaba a todos os convidados e ao equipo cal é ese regalo que un quería e que non chegou nunca. Comezamos, vou comezar por Lucía Veiga, pola miña destra, que está aí na esquina da mesa e a primeira. E imos ver un anuncio e despois explícasme o primeiro de todo, o corte número 8, que creo que tes por aí, telo por aí, Pini. Pois imos ver o primeiro dos anuncios que temos preparado para comentar eses agasallos que ás veces non chegaron en Reis. Telo listo? Pois veña, dale. Si quieres mucho, mucho a Doggy Luz y a Gusiluz bebé, dos caritas, prepárate ahora para recibir a este simpático amiguito, Ducky Luz de Moltó, el patito guapo. Doggy Luz y Ducky Luz, tus amigos de noche. Moltó, formar y jugar. Molto, formar e jugar. Gústame moito porque daquela todas as marcas de xoguetes tiñan como a marca e un eslogan propio. Claro, sí. Que pasou con Gusiluz, Lucía Veiga? Pois que como eu tiña poucos amigos de día, quería un amigo de noite. Eu ainda hoxe, pero No, pois Ten cuidado porque desexes porque mira o de Walt Disney. xa, sino eu non sei por que me iban os xoguetes tristes, non? Quero dicir, porque é bastante melancólico dormir abrazado, non? Porque despois tamén tiña trauma con Tristón. Porque tamén pedía a Tristón. Tristón non o puxemos porque creo que hai dous anos sí que puxemos o anuncio de Tristón. Nunca chegou. Eu penso que os Reis Magos pensaban que se iluminara era perigoso para a miña integridade física. Non comprendían aquela maxia negra. Eu tentei recuperar un anuncio de Gusiluz do original, cando Gusiluz era Gusiluz. Logo, os que me apareceron xa había unha familia terrible. Sí. Lucky Luz, non sei, había moitos luces. Xente de Chernóbil. Sí, claro. Tanta luz parecía Vigo. Ves, tería sido unha perfecta mascota para o Nadal, Para o Nadal de Vigo. Gusiluz. Mira ti. Pois, ao final nunca cho trouxeron. Nunca, xamais. Jova, que pena, que pena. É que eu teño, cando conto o meu, ao final sí que chegou. Pero, bueno, xa falaremos diso. E ademais, ti compartes coa tua irmá unha cousa que pido sobre todo os que estean vendo o vídeo podcast deste especial de Reis e a xente que está aquí en la lutería que se fixen no anuncio, porque imos ver sobreimpresionado unha cousa que na nosa época era como va de retro, Satanás non poñades iso porque entón non hai forma. Bueno, falamos do que vai a aparecer, pero primeiro imos ver un par de anuncios. O primeiro que lembro do Trivial Pursuit, Genus Edition. Dalle aí, Pini, veña. Ahora te pillo, habitante de las regiones polares del planeta. ¡Qué difícil! ¡Oh, ¡Esquimol! Trivial Pursuit, de Parker. ¿Alguna pregunta? Detecto algún estereotipo racial. No sé por qué dis. Qué bárbaro, isto estaba prohibido. A ver, imos ver o segundo que ten menos estereotipos, a ver se o vemos. Veña, dalle aí.
¿Cuál es la vida media de una mosca doméstica? Creo que eran 3 días. Trivial Pursuit. Si no juegas, nunca lo sabrás. De Parker. Bueno, non se fixou, non se vía ben. Más de 5.000 pesetas. Más de 5.000 pesetas eran os... Habían os de más de 5.000 pesetas e había un peor, que era o que saía no barco pirata de Playmobil. Más de 10.000 pesetas. Wow. Bueno, pesetas era unha... A ver, pa xente máis nova. Pesetas... Sí. Era unha... Unha forma de pago. Sí. Xusto despois do troco. Claro. Sí, antes Comenzaba a ver casas. Sí. Houbo xente que di que as lembran. De feito, houbo pesetas novas que tiñan burato por aquelas de 25. As monedas de 25 pesetas. Sí. Bueno, Trivial Pursuit. Trivial Pursuit tampouco chegou a ninguna das vosas casas porque Marita e Lucía respondéronme independentemente e coincidiron no Trivial Pursuit. Aquí a miña casa chegou. A mí chegou unha versión hacendado, AliExpress. Como sucedeu coas Barbies, que estaban prohibidas e chegaron as de cadena 100. Pois do Trivial nunca xamais, era impensable, o sea, no. Pero apareceu unha vez España pregunta a pregunta. Moi ben. Porque os Reis Magos consideraron que se eu que quería era preguntar e contestar, que mar daba. Claro, Moi España didáctico. Era máis de España. Na túa casa, Marita? Na miña casa eu é que tuve... Son estas cousas que pasan que son kármicas, non? A miña nai encantaban as muñecas. E chico, aquello era... Tuve un no parar de Barbies, de bonecas de porcelana. Tiña unha Rosaura que era máis grande que a min, que non podía movela para xogar con ela. Tiven a cabeza de peinar. Rosaura. Rosaura ainda está en Xiaea, que na que era dona en adopción, vale? Está vestida ca miña roupa de 4 anos. Que era de 4 anos. Está Rosaura ali, que eu tiña un medo gordo que chegaba a habitación. Rosaura, que cuidado con Rosaura, porque Rosaura, hai aquí algo con Carla Tresandí que ten que ver con Rosaura, non? A miña tiráballe, salíalle pelo. Non había que enroscarlle detrás. Que che pasou a ti con Rosaura? Que nunca chegou. Nunca chegou? A túa foi a Rosaura? Pois teño unha... Entón podemos decir que os reis na túa casa son regus. Podemos... A ver, podo entender a Carlos, non sei como a Rosaura de agora, da miña época. Mi madriña querida. Como era a Rosaura da túa época? Normal. Como que normal? Daba medo aquelo. Quedamos traumados. A día de hoxe estou contenta de que non a trouxera. Madre mía. Porque eu a vexo iso dá medo. Non é normal. E iso que despois houbo tamén Rosauras de Hacendado, que ainda as vimos ti máis eu hai pouco. Unha que daban máis medo que a orixinal. Bueno, non sei se daban máis medo que a orixinal, que a Rosaura era moi chungo. Eu de Hacendado tuve unha jalleja tamaño Rosaura. Que se peleaba con Rosaura. Que non me chejaba, xa me tiña na casa da abuela, non me chejaba o bicho, que xa non son moi grande eu, o sea, Rosaura tal hora dame pola cadera. Cando era pequena era, e me trouxeron unha vestida de gallega que se fixo isto. O sea, preferirías a Moneca Anabel. Eu non, de verdad, acabei de muñecas hasta coronillo. En serio, eu quería un Trivial Pursuit. Así que xogaba cos Air Boys dos meus irmáns, que eran máis divertidos. Claro, vimos unha época, pero isto era así, na que había moitas bonecas para as nenas, había moitos coches para os nenos. Por favor, Pini, imos falar con Sangiao. Eu tiven o Trivial, tamén. O Genus o de máis de 5.000. Imos escoitar este anuncio. Dalle, Pini, que hai dous tamén, veña. ¡Echa el freno, Madaleno! En Rico hemos lanzado el Mercedes todoterreno. Tiene luces y vibración. Abates los asientos y llevas el cargamento. Tiene tracción a las 4 ruedas. No hay quien le pueda. Pues si eres bueno, el Mercedes de Rico todoterreno. Espera que hai outro. Dalle outro. Oye o cable do coche teledirixido. Aí é onde está o problema. Mira. En juguetes, Santi es nuestro ingeniero y diseña como el primero. ¡Bueno, gata! ¡Menuda furgoneta! Es la Ebro. Ambulancia, policía y coche de bomberos. Allí donde se arma, va con su sirena y sus luces de alarma. Y para sortear tanto follón, la Ebro maniobra de sensación. Te metas en el lío que te metas, llama a la Ebro de Rico.
tu furgoneta. Qué maldade, porque poso Faltaba malo. la grillera. Poso malo. O Claro, malo. a ver, El Mercedes de rico, vou hay el explicalo, Mercedes de pobre, Vou que es en explicarlo, clase Z, claro. está Vou el explicarlo. Os reis magos que viñan a miña casa tiñan un concepto de coche teledirixido que non era. Non era. Porque se ti tes un coche teledirixido que ten un cable hasta o mando, tens que andar detrás do coche, o coche non é teledirixido. Paredes un parvo detrás dun coche todo raro. El cable dirixido. Cable dirixido. Ai, pois mira. O Cable coche, dirixido. o coche diríxete a ti. Claro. Sí. Que conste que Sempre viñan con cable. Mira, eu cando estaba buscando todo isto, estaba pensando no Jeep ese 4x4 de rico amarelo. Pero o amarelo non era de rico, era de pobre. Era de pobre. Porque non que tiño cable. Porque os de rico sacaran xusto o mesmo modelo en vermello, que ese sí que non tiña cable. Claro, vermello ese Ferrari. Claro, pero eu tamén tiño o de cable. Sí. De todos os xeitos, o coche teledirixido foi unha cousa que na nosa época era como un... Como Scalestri, non? Tamén. Sí, pero o coche teledirixido era como el gancho, sabes? Sí, Unha sí, cousa sí, que flipabas. Que despois... Sen cable, sen cable. Sen cable, sí, o Sen cable. teledirixido. Bueno, mesmo con cable, a mí o do cable tamén me gustaba. Pero digo que logo chegou o Pois véndote dous. No. Pois garda que ao mellor eses teñen unha gran cotización no mercado negro. Pero digo que cando chegou o momento do que meu fillo pediu un coche teledirixido, xa era unha cousa como que... Sabes, que daba igual, xa había helicópteros con cámaras, drones, coches teledirixidos. Menos mal que non pedí un helicóptero, porque vos me trae un helicóptero con cable. Mira, chamalle Globo. Teledirixido. Imos dar un salto no tempo importante e imos ver, claro, algo que xa é un pouco alleo a case todos os da mesa, pero non para todo o mundo. Dalle aí, Pini, o seguinte. Monster High, vuelven las monstruitas con su diseño original. Francis Voltica y electrizante. Claudine la fashion de estilo salvaje. Draculaura la vampira elegante. La sorbera Laguna Blue. Monster High, diseño original. Sé tú misma, sé única, sé una Monster High. Monster High. Eu teño 5. Sí, pero aí non lle podes botar a culpa a Noana, É verdade, te estimas que eu... Sí. Bueno, ti te veches Monster, pero Monster High chegaron? Algunha. Algunha? Como que algunha? Pues Non é sei. Eu lembro que Poucas, tivo poucas, porque teño 2. Vale, creo. que quedan vivas. Que ti lembres. Claro, iso é verdade. Eu teño a que esqueleta que preciosa, que como unha Catrina, a teño sentada na estantería da sala. O sea, estaba... E ti tes funquitos. Claro. Bueno, vale, que pasa? Vale, non pasa Por nada. Non, pero as Monster High que son unha cousa da tua infancia xa, porque estaba vendo os anuncios. Claro, nós como xa temos unha idade, creemos, pero isto é de 2010. Ti naciches, non? 2008. 2008, ou seja, que saíron no 2010. Que máis bonecos da túa época, xa pasaron pois 12, 13 anos, que lembres a parte das Monster High que eran así os top da túa xeración? O problema da miña xeración é que... Bueno, non imos entrar niso. Bueno, perdón. Non, adiante, por favor. Os xoguetes da miña xeración son remodelos de xoguetes que xa existían. Non, todos non, Os Monster High foi unha cousa As Monster High non. novidosa, Pero, por exemplo, as barriguitas xa eran de antes. Bueno, pero non se parecían en nada. As de agora eran máis bonitas, pero bueno. Sí. Claro, porque ti agora estás Son 14 braños, kilos menos. claro. Pero, quero dicir, sí, pero tamén as Nancis que saían pero cambiaron completamente. É como as barriguitas non se parecían en nada ás barriguitas da época. De feito, creo que con Marita e con Lucía vimos algún anuncio daquel aquel tío vivo. Esperade, que yo tamén quero subir. Era o trauma da miña infancia. Efectivamente, pero sí que hubo Monster High, pero hubo algunha cousa máis que foi parecida, seguindo a estela de Barbie, que creo que foron propias da túa xeración. Aparte das Monster High, ou non lembras ningún. As enemigas das Barbies. Sí. As inimigas das Barbies que eres... As Bratz. As Bratz. Icónicas. Icónicas, bueno, en fin, eran bastante tamén raras, non? As Bratz. Fixeron película das Brad Pitt. Sí, as Monster High incluso tiñan a súa propia canción, famosísima. Cal era? Monster High.
Monster High, Monster High. No, era Monster High, Monster High, Monster. Era así todo o rato. O letrista estaba malo aquel día. No, a ver, tiña máis letra, pero... pero... Que pasa cando vas ás promocións? Imos ver, Pini, rápido, que non que temos tempo xa, pero, home, non quero deixarte sen o teu xoguete. Un deles, o primeiro pon, o primeiro, mira, que este é o máis antigo, que a ti a min nos... Presenta Si el juego quieres ganar, las bolas has de atrapar y tragar con tu hipopótamo. Juega, traga bolas. Traga bolas. Traga bolas, el juego que gana el que más bolas traga. DMD Juegos. El juego que gana el Número que uno en tanques. Isto en Marruecos. Pini, que pasou? Este non caeu ou que? No, que va. No, nunca se No, pero eu penso que despois de coñecer o xogo, meus pais facía moito barullo. Sí. Que ti dabas o chollo aquel. Entón meus pais me decían, cóllete un Monopoly. Descubrí unha cousa co tragabolas, que agora fixeron un, pero que é moitísimo máis pequeno, é como xeados. Quero dicir, a Os meus fillos teñen o novo tragabolas. Pero moi pequeno. E agora fan tragabolas humanos. Sí? A xente xoga a tragabolas, pero con Pero non é persoas. hora, non é hora de sí. En Madagascar, o mellor. Siguen ca teima en Madagascar. Quedan poucos minutos, solamente quero que vexamos o de Dani Lorenzo, porque o meu é menos importante, pero imos ver... Non, pero o meu é... O teu, bueno, o teu ten a súa cousa, claro. Sendo ti, dalle, Pini. Cale o... O primeiro mesmo, sí, dalle primeiro. O primeiro, ese. El nuevo vídeo Philips repite imagen. La retarda o acelera, la busca y la para. Y todo con la calidad de imagen Philips. Además tiene 8 horas de sonido en alta fidelidad. Y solo 8 centímetros de altura. Nueva gama de vídeos Philips VHS. Su nueva imagen. Vos diredes, que rapaz tan triste. Dime que polo menos antes tiveches o Supercinesín. Tiven que na miña casa fixemos mala aposta e compraron un beta. No, era boa calidad, era mellor calidad que o... A min gustábame o cine, non xogaba. Eu era un neno que lía e que gustábame ver películas. Como agora. Entón, eu dábame moita rabia ir aos videoclubs e que non puidera alquilar nada. Eu, a pesar de todo, ia aos videoclubs e vía as carátulas das películas, imaginabas, pero o VHS, para disgusto da miña avoa, que o confundía co VIH. Pasaba, sí. Bueno, miña abuela esta chamaba yo vidrio. Non te pediches ese regalo a tua avoa, non? Claro. O VHS non chegou ata que eu tiña 15, 16 anos. Para min era terrible non poder alquilar e ver as películas que eu quería. Pero isto é... Eu era un neno raro. Ai, mira, temos máis cousas. A verdade é que sempre que falamos disto fáixenos moi curto, nin 20 minutos de radio, nin nada. Temos que marchar porque quedan nada, minutos para que sexa a unha. Hoxe sí, quero darlle as grazas por estar connosco en fin de ano, por estar connosco en Reis. É un auténtico placer. Sabedes que vos quero moitísimo e que sempre é maravilloso tervos aquí. E se vos chamamos para estes programas é porque son moi especiais para nós, como vos os sodes para nós. Un aplauso para Lucía Veiga, para Marita Martínez, as Izquierdos Sisters. De verdad, que levan viñendo a este programa desde que comezamos e que agardo que ata que rematemos sigan facéndonos visitas. E nos imos marchar. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pablo Sanjea, unha aperta grande a Pepe Capelán e a Fran Rodríguez. E non foi tan grave, xe ao final casi foi un pouco de quecemento. Outro día máis, un aplauso para Carla Tresandí. E rematamos, amigos e amigas, coa música en directo de Sumus Lag. Sede moi vos para o ano, porque este ano xa non vos chega. E se fostes vos, seguro que mañá algo hai no sofá, ou debaixo da árbore, ou nalgures. E se non, sempre nos queda o cariño de toda a xente do Como que non, que vos quere moito a audiencia da Radio Galega, e deixámosvos con música. Coa música do coro, o que agradecemos que estea connosco todos estes días. Forte aplauso para Sumus Lag.
burning hot. So you've been hoes, and nobody know where you go. Just know the block just got hot. You see a trick, gotta be slick, gotta be quick, gotta get before you get got. And ain't no telling what I'm going to do tonight. Man, I showed up in a room full of liquor and color. I grabbed somebody's groom and he was took him by the hand and slipped her. Next thing that I know, he was reaching for his wallet. On the road, on the radio dash. What you say? I was feeling rockin'. My car started swerving back like makes me squeeze them sorry, so I see him looking, mile away. He like my body, see my face, and with them girls, way to play my back, shaking my back too tight, my booty shaking from left to right. Next thing that I know, man, my car had started to slow. Times when I got the rig up, Station, so my hand moved to that door, but I get a flashback of a recap of the night before, like this is just like last week when I strolled up in a room full of liquor and colors. I missed somebody's groom, he must have noticed I was faster. He followed me right in his sleep, I'm making my vodka. Next thing that I know, man, I was leaning, he was driving, so I gotta make a quick decision. I can't get all my feelings in the Money on the dash. What you say? I gotta go to Venice. Venice? I don't wanna go to prison. no prison. So I cracked that car up. Ooh, it starts on now I'm hitting 60 on a. I see you look